Sí, hai aprobación da ata anterior, secretaria. Sí. Hai un problema coa acta anterior, non? Bueno, entón iniciamos o pleno. Ben, pois o tema eu creo que unha das cuestións que máis preocupa a veciñanza, toda a veciñanza que ten nenos e nenos en vida académica, e que ten que ver coa situación que se está a dar no IES de Soutomaior, unha situación que non por moitas veces denunciada é menos grave, máis que agora mesmo, a día de hoxe, xa non é algo que diga o BNG, xa non é algo que este dicindo pois a veciñanza, senón que é algo que está trasladando, además que está trasladando negro sobre branco, por escrito e con toda a contundencia, o propio claustro e o propio profesorado. Por lo tanto, nos, o que, por contextualizar, pois temos que lamentar que as cuestións que hoxe se están a dar son cuestións que se puderon ter previsto, son cuestións todas elas, e insisto, porque isto nos parece moi importante, que se abordaron unha detrás do outro, os problemas que se están a dar aquí nun pleno no ano 15, cando por parte deste goberno se decía que ese proxecto de instituto pois que era o que Soutomaior precisaba, e a realidade está sendo outra. E partimos dunha cuestión. Cando se elabora un instituto, temos que facelo con toda a expectativa, mais entendo que todos creemos que Soutomaior debía ser un lugar que recibise alumnado, é dicir, que a través do instituto pois nos constituísemos en cabeceira de comarca, e que nos viese alumnado de outros concellos, en función das ofertas que aquí se desenven. Isto é algo que, tristemente, pola realidade do centro nos está a dar, e o que estamos a ver moi pola contra é que se cumpriron pois os peores presaxios. E dicimos isto porque a día de hoxe é só co alumnado de Soutomaior, o instituto sería absolutamente insuficiente. E a realidade que estamos a trasladar cos datos que está dando o profesorado, despois se queredes afondamos un pouquiño neses datos, é que estamos tendo aulas absolutamente masificadas. Dunha visita ao centro se desprende que temos os pupitres pegados ao propio encerado. Estamos a ver que, ademais, que os laboratorios, fixémonos cal é a dimensión da desfeita, tiveron que reconverterse en aulas. É dicir, os laboratorios, polo seu tamaño, non poden ser empregados por grupos completos e, ademais, teñen que ser transformados ahora en aulas porque non collen o espazo. Pero que, ademais, este ano, xa non son os laboratorios, senón que tamén a aula de informática vai ter que desmantelarse para convertirse tamén nunha aula ordinaria. É curioso porque se di que isto vai se facer porque como centro se traballa con Edisgal, pois que de algún xeito, claro, porque no resto dos institutos do mundo tense Edisgal e aula de informática. En Soutomaior tristemente non. Temos que escoller unha cousa ou a outra. Pero que cuestións tan graves como que non hai espazos, e isto a nos parece un aspecto fundamental, para impartir aulas de diversificación curricular. É dicir, aqueles alumnos que máis o necesitan non van a poder ter esta oferta tal cal denuncia o propio profesorado porque o centro non dá para iso. Polo tanto, nos entendemos que isto é algo que non se pode tolerar, entendemos que nestas condicións pois é moi difícil sacar adiante un proxecto académico e isto non é algo que veña decir outra vez o BNG, a pesar de que levámoslo dicindo dende que isto tiña solución cando estábamos falando do proxecto, pero que agora é a propia comunidade educativa. Eu digo isto porque no seu momento, cando se falaba aquí neste pleno, por exemplo, daquele espazo multiusos, porque o centro non tiña salón de actos, lembro perfectamente que decía o alcalde que iso iba a cubrir perfectamente esas necesidades, está aí a hemeroteca. Hoxe o que vemos é que ese espazo multiusos tamén desapareceu e ten que ser convertido nunha aula de música. Esta é a realidade que estamos tendo no instituto, nun instituto recén feito. E, polo tanto, nós o que entendemos é que este centro que precisa son reformas estruturais. Precisase que se amplíe, é unha proposta que está dando o propio centro e, desde logo, o que entendemos é que por parte da Consellería non se pode dar ese trato, nin o que ten que ver co académico, pero, sobre todo, non se pode ter ese trato de desprezo absoluto ao profesorado, como houve na última das xuntanzas que se tivo con afirmacións que eu creo, como docente e como pai de dous nenos que teñen están escolarizados nese centro, mas sobre todo como veciño, como cada persoa con sensibilidade polo ensino público, iso é unha absoluta barbaridade que non se pode tolerar.
Entonces, iso motivou en boa medida que a dirección do centro tivese que presentar a dimisión, porque así entendían que non se podía levar adiante esa vida académica, e a resposta, tristemente, da Consellería foi, unha vez máis, acalada por resposta, non adoptar medidas, e tristemente vemos como, unha vez máis, non se está a altura. Polo tanto, nós queremos agradecer o traballo do profesorado, e a nosa proposta é exixir as responsabilidades, cese do xefe territorial e, sobre todo, que se atendan as demandas da comunidade educativa. Moitas gracias. Vamos a ver. A moción que presentades, a noso entender, non está feita para poder acadar un consenso complicado, tanto pola exposición de motivos como pola resolución da mesma. Explico, non? Explico. Na moción que presentades, xa na exposición de motivos hai unha serie de inexactitudes que nós non podemos deixar pasar por alto, ainda que supoño que, bueno, a mellor son para poñer difícil o acordo, que nós sempre estivemos a favor de todos os acordos de educación, pois, que sexan consensuados sin ningún tipo de problema. Pero hai cousas que tampouco podemos deixar pasar. Primeiro, con respecto ás aulas de informática, é certo que hai dúas aulas de informática e unha permanece. E a outra, a petición bueno, como ti ben dixeche, todos os alumnos teñen ordenadores a excepción do bacharelato. E, por tanto, unha aula de informática sí que vai a permanecer, e a outra, a petición da dirección, se vai a dotar de ordenadores portátiles con armario, de feito que, en vez de moverse os alumnos, que se moven son sí, é un sentido común que tampouco é nada raro. Os laboratorios, decides que van a eliminarse, os laboratorios van a permanecer todos. Os laboratorios van a permanecer todos, non se vai a eliminar ningún laboratorio. Iso é a información que eu teño a día de hoxe. Eu digo a información que teño. Eu non podo aportar información que non teño. A información que teño é que a día de hoxe os laboratorios van a permanecer. Esa é a información que teño. Eu dou a información que teño, é a que me pasa. Non podo, cando empecemos o curso, veremos se iso é así ou se non é así. Vos decides que os laboratorios que se eliminan. Con respecto á falta de profesorado, polo que a mí me informan, non vai haber falta de profesorado. Vos decides que vai haber falta de profesorado. Non vai haber falta de profesorado. Van a manter o mismo profesorado do ano pasado, coa diferencia que este ano probablemente en bacharelato vai haber un curso menos seguro e probablemente dous. E van a manter o mismo profesorado. E este ano, como sabedes tamén ben, non vai haber as restriccións COVID. Co que iso supuso, que todos o sabemos. E ademais está pendente a incorporación dun novo profesor, pendente dunha actualización dun informe que ten que mandar o Instituto. Decides que o director presentou a súa renuncia ou a súa dimisión. Non é certo. O director puxo o cargo sobre a mesa, que non é o mesmo. Non é o mesmo. Non é o mesmo. Non é o mesmo. Poñer o cargo sobre a mesa e que decida a educación que unha dimisión. Por lo tanto, non é o mesmo. Non é o mesmo. Non é o mesmo. O director puxo o seu cargo a disposición de educación. Quinto, decides que o Partido Popular minte sobre o Instituto. E a noso entender, eso nunca pasou e sigue pasando. Podemos equivocarnos. Podemos dar unha información que teñamos que non sea a exacta. Para mentir sobre isto, jamás. Iso é o que decides en todos estos na exposición de motivos. Con respecto ao acordo, pedides a dimisión do xefe territorial de educación que nunca tivo ningún problema co director. Nunca. Na reunión esa, a verdade saliu pois decepcionado, non foi precisamente polo xefe territorial,
senón, como ben sabedes, seguramente, foi con discrepancias co inspector xefe. Bien, foi con discrepancias, incluso máis nas formas que no fondo da cuestión, que non coincidían. Por tanto, o xefe territorial non foi o causante da posta sobre a mesa do director do centro. E como sabedes, precisamente, o xefe territorial foi o que resolveu o problema. É dicir, foi o que acadou un acordo coa dirección para que o director siga no seu cargo. Por lo tanto, estamos pedindo a dimisión de alguén que resolveu un problema que se plantexou nun momento determinado. Por lo tanto, o director está ratificado e vai seguir ao frente do Instituto. Nós non teríamos ningún problema en apoiar as demandas do claustro de profesores, da dirección. Nunca tuvemos ningún problema en acordar eso. O que non podemos é estar apoiando algo no que hai unha serie de inexactitudes e que nós non podemos coincidir. Nós, se a decisión é apoiar ao claustro e a dirección do centro para que acaden o máximo acordo posible, non temos ningún problema. Ningún. Como comprenderedes, non podemos pedir a dimisión da persona que arreglou o problema que había coa dirección do centro. Iso non o podemos facer, porque nos parecería que sería un mal asunto. E digo eu, se o director puxo o cargo sobre a mesa e se o director acepta seguir como director do centro, supoño que se chegaría a un consenso e supoño que habrán acadado acordos entre a dirección do centro e a xefatura territorial. Iso é o que vos podo dicir. E con respecto á dimensión do Instituto, eu creo que xa falamos tantas veces. No seu día isto foi feito por un informe da Inspección de Educación, a proposta da Inspección de Educación, precisamente, máis, que firmado por un inspector bandera e número 1, que ademais eu creo que ti o conocías e non tes dudas dele, que foi Raimundo Naveira. Pois o informe das necesidades deste instituto está firmado por este inspector, que creo que ninguén ten dúbida, ninguén pode ter dúbida, porque foi un home reconocido en todo o sector educativo, e creo que sigue cumprindo con a legalidade que foi aprobada no PSOE no seu día, esta lei, e, por lo tanto, creo que non podemos estar máis que orgullosos do funcionamento dos nosos centros públicos, de todos os centros, dos Soutomaiores, e, por suposto, do noso instituto. Ben, por partes, porque creo que faltaxe bastante información, e aparte unha información que ten un sesgo evidente. A primeira, o xefe territorial é o responsable de nomear tamén a xefatura de inspección, por lo tanto, estivo nesa zona, cunhas formas, como ti mesmo sabes, absolutamente intolerables. Pero digoche máis, cando se pon en riba da mesa esa renuncia, esa carta de, o cargo a disposición, como se queda chamar, como se fixo en varios centros, pero ese cargo, sabes cal foi o primeiro paso da xefatura territorial? Digo eu, chamar outra docente para que ocupara ese cargo de dirección. Sabes por que ao final tivo que seguir o director, tristemente? Porque non atoparon que non cubrise. Porque nese contexto, nesa situación, ninguén quería ocupar o cargo de dirección. Isto foi o que aconteceu. E aí, porque a profesora se iba a incorporar, que foi chamada para que fose directora. Por lo tanto, a ver,
iso de arranxar o desaguisado, como que non. Non foi o xefe territorial, porque se quixese arranxar non faría iso que fixo, que buscar inmediatamente outra persoa para que fose directora. Entón, iso, non sei se é porque o omitiche, porque non polo que descoñecías, se non traslado eu, en todo caso, quero dicir que denota, cando menos, un xeito de actuar que é censurable. En todo caso, está pasando en varios centros, de profesorado, por exemplo, que haxa dimisións postas a disposición do cargo, é o mesmo na práctica, de feito en varios centros, nalgúns que foi exactamente o mesmo, se aceptou a dimisión. O que pasa que o procedimento, como ti sabes, sexa unha dimisión ou non, ten que ser aceptada. E ti podes dimitir de director, se non te aceptan, tens que seguir. Sí, é así no centro, para matar o curso. Por lo tanto, unha posta a disposición é unha dimisión. Ti presentas a dimisión, dices que o xefe territorial ou a persoa responsable que tens que seguir, que non te aceptan, e tens que seguir. E máis, e poden nomearte obrigado a ser director. Por lo tanto, estas son as cuestións que son así. En todo caso, creo que isto non debe ser un debate sobre o claustro, nin sobre a dirección, que, bastante teñen, e desde logo o noso recoñecemento por diante a todos os compañeiros polo bo facer, polo esforzo, a pesar de algunhas cuestións que tiveron que tal. Que nos aquí creemos que o que temos que falar é da situación do propio centro. É da situación do profesorado, que tamén falaremos despois. Falamos de consensos, de que sempre estivemos en consenso. Agustín, se estiveramos nun consenso no primeiro momento, non estaríamos hoxe nesta situación. Porque non estas cuestións puxeron riba da mesa. Cústame falar de Raimundo, que como sabes é unha persoa que quixe moito, que foi compañero meu moitos anos, pero créeme que ben sei como se xestou iso, que o coñezo de primeira man, porque foi moi bo amigo, falamos varias veces destas cuestións, e o que fixo o informe de RAI foi un informe de mínimos, dicir, cumpre coa legislación que está establecido, sí, pero que se cumpla non quere decir que seja suficiente. Ti podes ter unha cuestión de mínimos, pero podes cumplir e, por exemplo, vetar a posibilidade de que está pasando agora, de que este instituto, por exemplo, imparta formación profesional. Non a vou a poder impartir, porque non hai espazos. E no claustro querían, valoraron esa opción. E consideraban, tamén se abordou no Consello Escolar, que iso sería bo para Soutomaior, que sería bo para o instituto. E coa nova normativa educativa, os módulos de formación profesional van a estar moitísimo máis extendidos, e aquí non nos poderemos dar. Pero que estamos a falar de que había problemas para crear unidades de diversificación curricular. Que agora se poden facer novamente coa LOMLOE, e non se poden por falta de aulas. Estaba habendo problemas. E claro, o que non podemos decir, Agustín, unha cousa é a contraria. Decir que o instituto cumple cos mínimos e decir que agora queda unha aula de informática. Se cumple cos mínimos, ten que haber dúas. Sí. Se unha está agora reconvertida en aula, quere decir que estamos só cunha aula de informática, por lo tanto non cumpre. Despois, non, é que non, a aula se está convertida en aula ordinaria, non cumple. E cos metros cuadrados veremos, cos metros cuadrados por alumno nos agrupamentos, veremos se cumple a principio de curso. Por lo tanto, as inexactitudes creo que veñen máis polo que ti ves dicir. Os laboratorios, home, ninguén nos vai a mover dali. Pero están funcionando como laboratorios están? Están funcionando? Van a funcionar. Van, o sea, hasta agora non funcionaron. Este ano estaban convertidos en aulas. Claro, pero vamos a ver, coa situación COVID é igual, porque os grupos, pero eso se trasladaron a ti como a mí, ao director, de que pola propia dimensión teñen que facer desdobles para os laboratorios. Polo tamaño, sábelo como a min. Estás negando unha evidencia que vas ao centro e cho din todos os profesores. Se eu estiven ali, dixeron, o sea, con toda claridade, con toda contundencia, os profesores que usan os laboratorios, dicindo que non se poden utilizar porque como tamaño son desdobles e non valen, por lo tanto tiveron que estar convertidos en aula. E máis, tiveron que regalar o mobiliario que estaba no laboratorio porque ocupaba moito espazo. Fíxate, que grandes laboratorios hai nese centro. Cumple co decreto? Pois sí, cumple, pero mira en que situación estamos. E non nos está dicindo BNG xa agora, O di nun informe que presentou a propia dirección do centro, o propio claustro, con todas as necesidades técnicas. Ese informe está tamén na Consellería. Por lo tanto, ou dubidamos do que pon ese informe, ou
estamos dicindo o contrario. Porque o que pon ese informe está clarísimo. Eu tive unha ocasión de velo, coa dirección, ti sei que tamén, polo tanto, sabes perfectamente do que estamos a falar. Entón, aquí a cuestión é que o centro non dá de sí. Profesorado. Vamos a ver. As cuestións do profesorado, ti sabes tamén, como a min, que pola dinámica que teñen, polas dificultades que hai no alumnado, e polas dinámicas académicas que hai que implementar, que estaban pedindo que para algunhas aulas era necesario 2 profesores. Negáronllos. Por lo tanto, estamos nun centro que está os espazos absolutamente incapacitantes, que por esas cuestións necesitan máis profesorado, e a xefatura territorial ven de negarlo. E ti sabelo como a min tamén. Si, estabanlle pedindo 2, diso trasladou a min o director. E, bueno, varios compañeiros que temos ali, persoas que traballei, e coas que falo habitualmente. E o que me din é que pedíronlle que en algunhas aulas eran necesarios 2 profesores para atender a diversidade de necesidades. E negáronllos a toda hora. Por lo tanto, hai tamén unhas cuestións de demanda de profesorado que son obxectivos. Por lo tanto, aquí temos 2 opcións. Podemos decir que resulta que o xefe territorial pasaba por aí. Non é o responsable, xa agora daquela, de que este centro teña os problemas que ten agora. Non é o responsable, a pesar de estar na reunión, de que se enfocase esa xuntanza neses termos. Non é responsable de que se este cuestionando, e isto é gravísimo, o traballo dos compañeros, do profesorado, que está ali, porque ali se dixo nunha xuntanza sin que este señor abrise a boca, e, sobre todo, este señor é a máxima autoridade educativa nesta área. E, por lo tanto, é o responsable que temos. E nos entendemos que o maltrato que está padecendo o Soutomaior non é admisible. Nos, en todo caso, fíxate, en aras de chegar a un acordo, se o tes a ben, podemos dividir a parte resolutiva en 2 puntos, un dos cales pida a dimisión, nos imos votar a favor de que se pida a dimisión, vos se queredes non votades, e un segundo punto no que solicitemos, para que hai un acordo nese segundo punto, as melloras do instituto que demanda a comunidade. Entón, podemos facer iso para que vexas que nós temos toda a vontade de acordo. E, nos, lóxicamente, o que creemos é que iso implícitamente recoñece que o centro quedou obsoleto. Quedou obsoleto porque están dicindo os propios na comunidade educativa. Non dá de sí para atender as necesidades educativas da contorna de Soutomaior, e insisto, porque é moi importante que un centro de ensino sirva para atraer xente. Temos que escoller se queremos ser periferia ou se queremos ser núcleo. Queremos, nese sentido, o centro de ensino funciona como un lugar que atrae alumnado, e iso é bo para a economía de Soutomaior, pero é bo tamén para o noso sistema educativo. E para o propio centro. Todos os centros queren alumnado, todos, sen excepción. Pero digo máis, cando se fala de incorporar outros alumnos, quen é o responsable de que, por exemplo, se fagan as adscripcións dos centros a outros? É tamén o xefe territorial. E, por lo tanto, como é o xefe territorial, alguna responsabilidade ten. E nós, desde logo, creemos que é absolutamente inasumível o que este señor está facendo para con a nosa comunidade educativa. Por lo tanto, esa é a nosa proposta. Estamos falando do curso 21-22, me parece. E nós estamos falando do curso 22-23. Non, estou falando do curso 22-23. No curso 22-23, o que me diga a mí é que os laboratorios van a funcionar como laboratorios. E no curso 22-23 me din que as necesidades de profesorado están cubertas. E o jefe territorial chegou a un acordo coa dirección do centro. Por lo tanto, chegou a un acordo coa dirección do centro para que siga, será porque a dirección do centro estima que moitas das súas reivindicacións están resoltas. Moitas están resoltas. Sobre todo a do profesorado. Sobre todo a do profesorado, xa digo, que é a parte máis importante de todas. O profesorado. Sabedes que está habendo problemas de profesorado noutros sitios. Aquí non. Entonces, claro, creo que temos que ser tamén concretos no que decimos. Podemos decir que se
sempre dicindo que non... Hombre, que me digas que o que fixo o informe, o inspector que fixo o informe para o instituto, fixo un informe de mínimos, hombre, tratándose de quen se trata, ou de quen se trataba, perdón, hombre, creo que era un home absolutamente coherente, un home absolutamente que sabía o que facía, perfectamente. Tamén é certo que estamos no baby boom, estamos pasando o baby boom, tamén é certo. Estamos agora como cando en Soutomaior nacían 100 rapaces, 110, 108, neste momento estamos entre 40 e 50, bueno, por aí andamos. Entonces, tamén sabemos que este é un tema que vai ser conxuntural, tamén sabemos que vai ser un tema conxuntural, que as dotacións cumplen rigurosamente, iso é o que me din a min desde a inspección, que cumplen rigurosamente coa lei e que, polo tanto, non estamos fora de ningún parámetro que sea salientable. Por lo tanto, bueno, podemos chegar a ese acordo? Chegamos a ese acordo. Nós, desde logo, non vamos pedir a dimisión de alguén que resolveu o problema. Eso témolo claro. Eso témolo claro. E podemos pedir, o que ti dis, que se teñan en conta as peticións do claustro de dirección do centro. Aí estamos de acordo, e vamos estar sempre de acordo, que as necesidades se cubren sempre. Claro que non podemos presentar unha moción para casi obligarnos a que a votemos en contra. Non, porque non a consideramos, bueno, da exposición de motivos, pois xa, que che vou dicir? Xa cho dixe, non? Chamarnos mentirosos e ter que votar a favor, pois, oye, que queres que che diga? Para cadar moito consenso non parece. Non parece. Por lo tanto, hombre, hai cousas que o mellor a hora de presentar a moción e de querer acadar consensos, pois se podían evitar, non? Porque unha moción non son as redes sociales. Unha moción é algo máis serio que queda aquí no Concello e que parece que nós, pois eu quero que conste en acta, que non estou de acordo en absoluto, nós non estamos de acordo en moitas das cuestións que plantexei da exposición de motivos, non estamos de acordo, por suposto, pero por chegar a un consenso e por acadar ese consenso que nós sempre estamos de acordo porque sexa fundamental, se tendes a ben que dividir a moción e, por un lado, votar a dimisión do xefe territorial que non nos parece preceptiva e, por outro lado, pedir que se ningún problema e esperaremos a que empece o curso e eu espero que todo empece coa normalidade que precisa un centro e un instituto como o noso. Primeiro, como sabes, das mocións o que se aproba a parte resolutiva nunha exposición de motivos. Por tanto, a exposición de motivos nos entendemos que obedece a unha realidade que está sendo denunciada e insistimos. Xa ninguén, en Soutomaior xa ninguén se cree que o instituto é suficiente. Ninguén o cree. Xa todo o mundo ten máis que claro que iso foi unha chapuza e que non resolve as necesidades educativas deste Concello nin da contorna. Non as resolve. Iso, xa non sei, porque xa non é o BNG que nos está dicindo agora. É que o está dicindo, é que o que di, xa que, vamos á parte, o que se mandou por parte da dirección a Xefatura Territorial e a Consellería, ti sabes que proposta é? Sabes que proposta é? A que lle enviaron, sábelo. É facer unha instalación deportiva paralela, anexa ao instituto e reconvertir o gimnasio actual en aulas. Iso é o que pediu a dirección do centro. Iso é o que está pedido, o que está no informe que se lle remitiu, e nós creemos que esa, entre outras cousas, certamente. Pero entendemos que esa é a única solución se queremos que este instituto teña futuro e se poidan impartir as ensinanzas que merecemos. É a solución que hai, a non ser que ti dices que non estés de acordo con a proposta que está facendo a dirección do centro. Non, sí que o estamos, con esa proposta en concreto. E ademais que é unha proposta que demostra que o centro, agora mesmo, nas condicións que se están a dar, e coas necesidades educativas que ven derivadas tamén das diferentes normativas, non é abondo. E insistimos, coa LONLOE podes facer grupos de diversificación curricular e a toda agora non se... Veremos como se inicia o curso, porque eu veño
agosto, se non me engano, saiu a resolución de destinos provisionais, e, desde logo, as explicacións que vexo para Soutomaior non son para tirar foguetes. Do que hai publicado, do que está negro sobre blanco, do que temos outra cousa, non sei se a ti che dixeron iso, xefatura, que se garante que está adoptando, a noso que se nos traslada. Dende o centro non é iso. Dende o centro non é iso. E o que temos a toda agora no DOGA, que o que vale, tampouco é iso. E o que nos traslada a dirección do centro é que necesitaban algunhas aulas para atender aos alumnos con necesidades dos profesores. E tampouco a toda agora sabemos que iso se está dando. Por tanto, ti dis que se trasladan dende a Consellería esa información, pero colide, está enfrontada o que nos están trasladando a nos profesores dese centro. Entón, resulta que a comunidade educativa di unha cousa e na Consellería di outra, e igual ese é o problema. E igual ese é o problema. Ou igual ese é o problema. Tamén pode ser. Se chega a un acordo, de momento, no CADP, non sei. Veremos como se consegue. En todo caso, aquí hai unhas cuestións que son de profesorado, pero hai moitas outras. Hai moitas outras que son de estruturas. Que o que está fallando é que o que está poñendo o centro en riba da mesa. Entonces, non sei o que queremos decir. E insisto, porque non vas a decir ti a min quen era pai? E non quero falar desta persoa, é que non quero falar desta persoa aquí porque creo que me parece incluso, que non é o lugar. Mas que para trasladar de recoñecementos como ti certamente fixeches, como eu tamén vou a facer. En todo caso, o que se fixo é ver as condicións mínimas que tiña que ten o centro. É dicir, o centro no informe cumple co que se establece na legislación? Sí, cumple. Quen decide como se fai o centro non é inspección. Non é inspección. Son os cadros políticos que deciden como se vai a facer o centro, que decide, por exemplo, como se vai a articular. Sí, claro que sí, claro que sí. Ti debes decir, aquí vamos a impartir bacharelatos ou non? Aquí vamos a impartir FP ou non? Aquí vamos ter 20 e tantas unidades ou vamos ter 15? Claro que sí. É unha decisión. Non, iso deciden os inspectores. Eu pensei que iso se decidía da Dirección Xeral de Centros e Recursos Humanos, pero será que eu non... Pero antes os informes, ti pides os informes técnicos a técnicos, non, home, e despois, se se vai a facer con tella ou ocre ou negra, decir os arquitectos, claro, sí, pero que ten que ver coas necesidades educativas, decídese na Dirección Xeral de Centros, na Consellería. Como van a ser os inspectores os que decidan? Un inspector é un funcionario que decida como se fan os centros. Lóxicamente terán que pedir información como pedirán os profesores, como van a ser unha barbaridade. Entón, aquí nestas cuestións piden os informes e digan, bueno, pois se fai en función de que tenemos que ter estas necesidades. E cumple ou non cumple? E iso o que será. Entón, cumple coa lei? Sí, claro. Ahora mesmo está cumplindo coa lei? Non. Mira cantas aulas de informática ten que ter. Que sí. Non, cumple. Si non as hai. Eu non che vou discutir. A aula de música se estaba impartindo, estáse impartindo no espazo multiuso. Porque ten que estar reconvertida. Ti podes decir, no papel, si, aguanto todo, pero que a realidade é a que? Vai ali a ver onde se están dando as clases. E mira onde se está impartindo a aula de música. Mira que se están dando nos laboratorios. Constan dos laboratorios, si. Impártese como tal, e non é únicamente a selección COVID, porque isto xa se viña dando de antes. É normal ver ali chegar unha aula e mirar as mesas pegadas contra o pupitre, que non podes moverte. Os profesores non se poden mover en moitas clases. E ollo, porque o acordo onde eu sei é que probablemente se consiga desenvolver un primeiro de eso. E que nos vayamos a 4, que iso que estaba aí en Lide. Pero é que de non ser así, ímonos a plantar con primeiros da ESO de 30 alumnos, por aula. Cuidado con esa situación. E aínda así, os repetores non computan. Entón, aquí vamos a ver como se resolve iso e vamos a ver cada empresa de curso se as demandas de profesorado son, como ti dis, e agardo que sexe, que iso é algo importante, son as que precisa o centro. A nós, a toda agora, o que nos traslada non é iso, e o que temos no DOGA non é iso. En todo caso, necesidade real do centro, a que traslada o equipo directivo, que se reconvirta o gimnasio en aulas, porque o que precisan é espazos, aulas. E xo dice
Xa dice a dirección do centro, que iso non o dice o BNG. O BNG levou dicindo no ano 15, cando estaba o proxecto, cando tiña solución, cando vos negastes. Pero que agora é o propio equipo directivo quen está dicindo iso. E todos os profesores sin excepción. Si temos 4 departamentos para 42 profesores, pero de que estamos a falar? 4 departamentos. Hai 4 aulas, sí, 4 departamentos. Home, pois vai ali, mira. Yo sei que os hai. Bueno, e a ti parece suficiente iso? A mí non me parece ni suficiente Home, pois ni logo temos un problema. Vamos a ver, é que eu non son inspección. Eu non son inspección. Vamos a ver. Pero un segundo, que acabo se che parece. Vamos a ver, aquí hai unha cuestión. Home, eu creía que nós teníamos que ter opinión de cando se fai un centro recén inaugurado, si cumpre coas expectativas ou non. Creín que aquí no pleno podemos ter unha opinión para demandar a quen tenga responsabilidade que se corrixan as eivas que as hai, que son gordísimas. Pero que aquí, que os departamentos eran insuficientes, sabía todo o mundo nada máis ver o proxecto. Pero se temos mesturados tropecentas asignaturas en cada departamento, e sabelo perfecto. Outra cousa que eu entendo que ti tes un papelón nisto. Sí, pero que sabes perfectamente que eses departamentos non son suficientes, como non son suficientes os espazos, como non son suficientes, porque o están dicindo os profesores. Se tiveron que habilitar nun pasillo, nun corredor, unha aula para atender aos pais. Tiveron que habilitar un corredor o propio centro. De que estamos a falar? E sábelo perfectamente, claro que o sabes. Non, pois pásate con a libera... Que habilitaron un pasillo para atender aos pais. No, corredor, sí, habilitaron un espazo porque o que había para atender aos pais era un zulo. Habendo que? Habendo departamentos. A ver, pero vamos a ver, Manuel. É que de verdade, vamos a ver, Manuel, primeiro, é a primeira vez. Podemos ter 18 departamentos. Pero mira, é a primeira vez na miña vida que... Disculpa, sei que estás co palabra. Disculpa. Non, si sabes como a min o que se estuvo pasando. É máis, as atencións, a maioría eran telefónicas. Ti sábelo. Estamos pasando por unha situación que hubo que tomar medidas excepcionais. Ti sábelo. En todos os centros, non só neste instituto, en todos. En todos, sí, en todos. E a mí me din que para o curso 2022-2023 está solucionado o tema do profesorado, está solucionado o tema dos laboratorios e está solucionado o sistema dos espazos. Por lo tanto, e que se cumpre coa normativa que hai. E entonces, bueno, podemos estar falando aquí todo o día sobre o mismo, pero vamos, eu creo que os profesores en xeral, eu mesmo ten que estar botando máis a cabeza non pensando en que hai que recibir os pais nos departamentos. É dicir, temos 3 materias en cada departamento. O sea, iso poden ser da orde de 7 ou 8 profesores. Entón, se recibe un pai, non pode haber ningún profesor dentro, porque ali fanse datos protexidísimos. Entón, van a estar o resto de profesores ali mentre tes unha conversa con pai. Hai aulas para atender a pais, claro que sí, en todos os centros do mundo. E como aquí, na que había, non cumplía con as expectativas, tiveron que habilitar un en un corredor. Isto é o que está pasando no centro. Entón, polo tanto, e isto non é unha cuestión da COVID, xa antes. Isto é problema ben de antes. Sí, home, pois mira, pero se xo trasladan como a mí, home, se o sabes. Se o sabes perfectamente. E o dos espazos ti sabes perfectamente, porque ademais, cando algo está escrito, dá igual o que digamos aquí. É como un informe que se presenta por parte do centro á Consellería. O que se pide e o que se demanda é que se habiliten aulas no gimnasio e que se faga unha pista coberta ao lado. O que están dicindo é que non lle chegan os espazos. Bueno, eso... Home, se están pedindo esos espazos no serán... Sí. Home, pois... Está claro que se podemos... Pero mira, está claro. Foi o que nos trasladou a min, personalmente, a dirección do centro. Sí. Que os espazos son insuficientes. E a ti tamén te trasladou, e sábelo. Vale. Ou non?
Non che trasladou tamén a ti? A min dícenme que para o curso 22-23... Pero mira, máis claro, a ti, para o 20... No, perdoa, non. É do que estamos falando. Perdón, aquí, neste curso hai problemas gordos, no 22-23, vamos ver como se resolve. Claro, sí, vamos a ver, para a dotación de profesorado que hai, pero en todo caso, isto hai moito máis alá, non é polo 22-23, é para ter un instituto público que responda ás necesidades do noso alumnado. Eu creo que responde. Pois mira, en todo caso, vemos cal é a situación que temos hoxe. Eu falo co director tamén, Eu falo co director tamén, a veces. Por suposto, é así. E a mí nunca me traslada eses problemas... Nunca se trasladou a falta de aulas. Eses problemas nunca se trasladou a falta de aulas. Nunca se trasladou a dirección a falta de aulas. Donde se está dando, pois... unha educación fantástica, sin duda, e onde os pais están encantados, por eso é o que me transmiten a mí. O sea que nunca, a mí isto é unha afirmación que me parece interesante. A dirección, a ti, acabas de decir, nunca se trasladou a dirección Ahora non cabe claro que houve problema. A falta de aulas. Ahora non cabe claro que houve problema. No, antes do COVID e vai haber... Bueno, antes do COVID non. Pois mira, vou dicir o que vai a pasar este ano. Vamos a seguir. Mira, vou explicar o que vai pasar. Vamos a ver o que pasa. Ti dices que está todo aí. Co grupo de diversificación curricular. Vamos a ver o que pasa neste curso. Vamos a ver que pasa coas ratios alumno por aula, sobre todo en determinados niveis. Vamos a ver o que pasa. Vamos ver cal é a dinámica dunha aula e cantos lugares queda. Vamos a ver o que pasa cos accesos ás aulas de informática. Porque aquí o que estamos a facer é solucións de emerxencia. Cando en todos os centros teñen estes problemas resoltos, aquí estamos con parche tras parche tras parche para tratar de solucionar de unha maneira, pois, dun ano para outro, a desfeita que se fixo nese proxecto. Bueno, pois, mira, as cuestións eu creo que o que está, o que medible non é opinable, o que está negro sobre branco, o que está, por papel, o que está trasladando a propia dirección do centro é iso. E nós, dicímolo así de claro, aceptamos, compartimos e trasladamos unha por unha, todas, sin excepción, as demandas que están no informe que trasladou o centro a Consellería. Todas. E creemos que nese fai a necesidade de espazos deportivos cobertos e novas aulas. Esa é a única solución que ten, para que se podan ofertar tamén outro tipo de outras ofertas educativas. E iso está dicindo o centro. E sabes o que pasa? Que ti sábelo. Outra cousa que teñas que ter, o papel que tens que ter, eu podo... Bueno, en todo caso, aquí hai unha persoa que é responsable, que é o xefe territorial. E ti queres decir que é a solución? Non. É o que está obrigado a poñer parches pola desfeita que se ven facendo e polo tanto que se está dando. E nos consideramos, en todo caso, nós non queremos que iso sexa un problema para acadar un acordo no importante. E o importante é que se resolvan os problemas que ten o instituto e que se fagan, ademais, cal está no informe que o centro mandou a Consellería. Nós iso que queremos e, polo tanto, creo que podemos chegar a ese acordo. Un punto sería un punto por separado a dimisión e outro punto a petición do centro a Consellería. Non ten ningún problema. Estamos de acordo en que sempre co equipo outra cousa é que despois quen o examina diga se é posible ou non é posible ou se fa falta ou non fa falta. Pero nós que estamos de acordo sempre co que queiran, co que pidan o que tamén está claro é que o director vai a seguir no centro. O director chegou a un acordo co xefe territorial e foi o xefe territorial o que arreglou un problema que aí había chegando xa digo, a acordos coa dirección territorial. Por lo tanto, nós non temos problema en pedir que xo fixemos sempre, ademais é que xo fixemos no pleno anterior. Non temos ningún problema. Iso sí, seguimos estando moi orgullosos do noso centro, Foi un antes e un despois na vida nas familias de Soutomaior, tanto dos alumnos como das familias, e, por tanto, estamos absolutamente orgullosos e foi unha das obras máis importantes que fixemos durante os nosos mandatos. A iso non vou a renunciar nunca jamás, por moito que os empeñedes en denigralo, en deterioralo, e nunca jamás. Quer dicir, nunca jamás, de verdade que non, porque son esas cousas que dices, bueno, pues
Non, porque non é así. Nos vai por diante tamén, por suposto, xa fixemos sempre o recoñecemento ao esforzadísimo labor que fan os compañeiros, que fai o profesorado, que fai o alumnado, que fan as familias, a pesar de que teñan que aguantar o que tiveron que aguantar nalgúna reunión a dirección dese centro, por parte tamén do xefe territorial, por acción e por omisión. En todo caso, nos denigrar o instituto? Non, de longe. Nos denigramos a xestión que se fixo. A xestión, sí, porque non lo estamos dicindo nós, porque dixemos no seu momento, todos queríamos instituto, todos traballamos para conseguir un instituto o mellor posible para este concello, todos. E polo tanto, aquí o que pasou foi que cando se podían solucionar esas cuestións, pois resulta que alguén preferiu cortar cinta. Iso foi o que pasou. E se solucionasen eses problemas, pois igual hoxe non estábamos aquí tendo que abordar estas cousas, e igual hoxe a dirección do centro non estaba pois tendo que presentar a súa carta de renuncia, que por algo presentará, por deporte non é. Por deporte non é. E as demandas que trasladan son as que son. En todo caso, o que hai no DOGA toda agora non é iso. Non é iso. Vamos a ver os espazos. Non, por suposto, iso, por suposto. En todo caso, o que necesitan os nosos fillos e fillas, o que necesita o noso estudantado, que estudan nese instituto, desde logo, é un centro que este ben dimensionado e adaptado ás súas necesidades. E non está agora mesmo. E non está, e non o digo eu, dice a dirección. E, polo tanto, nós compartimos a demanda da dirección e, polo tanto, seguiremos traballando e seguiremos levando este tipo de iniciativas alá onde sexa necesario para que se resolvan este tipo de problemas, porque quen ti dis que está resolvendo os problemas e de acordo é o responsable de que teñamos que estar nesa situación, que é o xefe territorial, se non o conselleiro, pero o xefe territorial, por suposto. Mira, eu non vou a ser, Carlos, non vou a ser eu, non sei se ti, o que diga cales son as necesidades do profesorado do centro. Eu, desde logo, non me atrevo. Eu creo que hai máis. Eu creo que ti tamén, tan ben como a min, sabes que existe unha inspección de educación, non? Creo que existe unha inspección de educación que valora as necesidades dos centros. Creo que é así. Se non, obviamos a inspección. Obviamos a inspección. Sí. Non. Sí. E a partir de aí, pois, se dotan os centros. Ti sabes como funciona a inspección? É que non lo sabes. Sí, pero sí, hombre, que sí. Se fose así, estaríamos, no presto de inspección propón e despois a jefatura territorial acepta ou non. Os centros envían os requerimentos á inspección. Claro. Os centros envían o requerimento de profesorado á dirección dos centros en determinadas prazas de inspección. A inspección despois di se se dan ou non, e que... Eu te estou dicindo. E que... Vamos a ver, e onde se decide iso? Claro. Non, onde se decide iso? Pois nunha xuntanza que hai co xefe territorial que di ese señor, pois este ano para esta área territorial imos dar 100 profesores. Entonces, se aquí en Soutomaior resulta que necesitan 45, pois non, porque só lle tocan 42 e que se busquen a vida. É iso que está pasando. É así. Entón, os inspectores trasladan a demanda do centro, despois o xefe territorial dice concedemos ou non concedemos, e o inspector despois vehiculiza iso pos centros. Efectivamente. Entonces, é así. Entón, non son os inspectores. Os inspectores proponen, Manuel, pero estamos dicindo o mismo. Non, o que estás dicindo ti, pero é o xefe territorial quen decide, non? Vale. Quen decide? Sí, pero pois xa está. Pois iso é importante. Bueno, pois é importante. Entón, a inspección propuxo e o xefe territorial decidiu que se vai a manter o profesorado. En todo caso, aquí o que está, nos vamos a ver aquí vimos ver como se consolida isto. En todo caso, o centro, que é importante, e claro, porque as demandas dos centros eu creo que son importantes, atendelas, porque son quen está en primeira liña sacando os nosos chavales adiante. Entón, as demandas dos centros, aquí, pois pode haber momentos nos que pode decir, un profesor a máis, a menos, pois aquí estamos falando de carencias gravísimas de espazos. Carencias gravísimas. Está no informe. Por lo tanto,
Se se cumpre unha parte que é a dotación de profesorado, verémoslo. E iso, non sempre é a máis importante. A veces un centro ben dimensionado, que eu, non sei eu quen diga que levo 20 iniciativas xa preparadas para o principio do curso, pero que demandando profesorado en diferentes centros. En todo caso, a cuestión disto é que moitas veces en centros ben dimensionados, pois polas propias inercias que hai, con menos profesorado se pode traballar mellor, non é o caso deste. Porque o problema deses espazos obriga a ter máis profesorado, e iso tamén o di a propia dirección, que decía que en algunhas aulas necesitaban 2 profesores para atender a diversidade. E veremos, porque a mí a información que teño eu non é esa, veremos se se cubre. En todo caso, veremos, porque a gran contribución do xefe territorial a cadar ese acordo é, en canto lle chegou a carta de renuncia, estar chamando a outra profesora para que ocupara o posto de dirección. Eu non sei se chamou pero digo a outra. Eu o que sei é que sentouse co director do instituto, cando non había chegou a un acordo, e se o director non quixera, non seguía. Como? No, como que non? Se non te aceptan a renuncia, tens que seguir. Bueno, pero aquí foi por acordo, non foi por imposición, no, que é moi distinto. Dicirle, mira, tens que seguir porque te impoño, no, foi por acordo. Pero como? Non se aceptou? Vamos a ver. Foi por acordo. É un procedimento administrativo, Agustín. Ti presentas unha renuncia, aceptan xa ou non se aceptan. Non se aceptou. Por que non se aceptou? Porque a persoa que eles querían, que a xefatura propuxo, tampouco lle aceptou. E dixo que non quería ser directora. Pero digo eu, que sí que o sei. Ni me importa, pues entonces aí que sei que o máis importante é que dirección e xefatura se sentaron, falaron, dialogaron e acordaron. Non. Iso é, sí, e acordaron, e iso é o máis importante, claro, non é dicir, non, tens que seguir porque te mando eu, non, iso non pasou. Iso non pasou. Hai unha parte que é mínima. Iso non pasou. Hai unha parte que a propia dirección dice que iso son as cuestións, digamos, no inmediato, as solucións para poder traballar, ao mínimo, pero que as demandas que está dicindo para que o centro funcione son outras. E son as que nós queremos poñer tamén arriba da mesa. E por iso, creo que é algo positivo que se chegue a un acordo con iso. Por lo tanto, se estades a favor, dividimos en 2 puntos. Seguramente, se van che dar máis información, muitísimo máis seguro, se isto mismo que estás pedindo aquí, o pides seguramente no Parlamento, seguramente ele che dá muitísima máis información do que pasou, do que pasa e do que pode pasar, porque supoño que o conselleiro vai a ter moita máis información da que teño eu e che poderán trasladar. Fíxate se ten información. Non, quero dicir que, bueno, que tes esa... Fíxate se ten información. Toda esa información que seguramente a min se me escapa ou a teño, non sei. Fíxate se ten información o conselleiro que lle preguntei no Parlamento e decía que recibíamos alumnos de Vilanova. O sea, un señor que está moi informado. Vamos a ver, en todo caso pode ter lo calquera, que tampouco é tanta diferencia, digamos, de a hora de leer. É Román o señor que sempre cuestiona os lapsos dos demais, polo tanto que se aplica o conto. Hombre, iso está moi ben, que non se equivoque, pero tampouco creo que iso sea. Non, xa equivocamos. Tampouco creo que iso sea ningún problema. Pero mira, en todo caso, a información, por exemplo, teñolle pedido polo artigo 9, por exemplo, que me den aquel proxecto inicial que tamén pedimos aquí, do primeiro instituto que entrou aquí, e volatilizouse deste Concello. Algo que é ilegal, por certo. Ese registro de entrada do primeiro instituto que estaba aquí. Pediron non devolvemos... E volatilizouse. Desapareceuse. Desapareceu, desintegrouse. Unhas destas cousas de la transparencia del Partido Popular. Fixemos o que nos mandaba. Sí. Non me cabe duda. Fixemos o que nos mandaba. De feito, ese é o problema. Bueno, entón, 2 puntos. Vamos repasando, 2 puntos, secretario. Sí, moción, 1. Uno é que, bueno, petición de dimisión, e a segunda nós votamos en contra, por suposto. E despois a outra parte tal cal está sen a petición de dimisión. Bueno, entonces el apartado primero é dividirlo en los 7 concejales del Partido Popular en contra y los 5 concejales del BNG a favor, ¿no? Sí. Y la segunda petición tal como figura en la moción, ¿no? La segunda parte. Sin problema, pues lo pedimos outras veces. Con unanimidade, entón. Non ten ningún problema. Creo que é o mismo que pedimos, hai algún... Pero máis cargado.